días a todos e a todas, grazas por acompañarnos nesta rolda de prensa. Fai uns días, o día 20 de novembro, dende o Grupo Municipal Socialista, como sabedes, accedemos por fin á documentación do novo PSON, despois de moito tempo agardando por ela, e fixemos unha primeira valoración inicial sobre ese documento, no que desgranamos un pouco o que contiña, os informes técnicos e xurídicos, e tamén, a nosa percepción do que ia pasar cando o documento xa fora informado pola Xunta de Galicia, non? 8 días despois, estamos en posición xa non só de facer unha valoración inicial, que xa fixemos, senón tamén unha valoración política e tamén manifestarvos e trasladarvos o noso posicionamento político con respecto á futura aprobación do novo plan de urbanismo. Para nós, como sabedes, unha vez que saímos a dar esa valoración inicial, non nos parece casual si saíu o Bloque Nacionalista Galego na mesma liña ca nós, despois de estudiar o expediente, non nos parece casual o silencio do Partido Popular en canto á valoración do plan remitido á Xunta de Galicia. En estes días xa digo que sí que houbo novidades ao respecto. Fai un par de días, aínda non é totalmente oficial, non chegou o requerimento ao Concello de Ourense, coñecemos tamén que a Xunta de Galicia, que xa recibiu o documento definitivo fai aproximadamente un mes, a finais do mes de outubro, en principio remitirá ao Concello de Ourense pequenos requerimentos de forma do novo plan, que serán enmendados polo Goberno Municipal e que acabarán sendo definitivos e a Xunta de Galicia dará o seu plácet ao novo plan xeral. Que quero dicir con isto? Que a nós tampouco se nos escapa que isto non é casual. O novo PSON reactívase despois de aproximadamente 2 anos nos que anteriormente gobernaba o Partido Popular e Democracia Ourensana, no ano 2022, nos que había unha concelleira de urbanismo, actual voceira do Grupo Municipal do Partido Popular, que chegado o momento en que Gonzalo Pérez Jácome introduciu esas novas modificacións ao plan, mandou parar, que incluso solicitou un ditame externo para verificar a legalidade desas modificacións introducidas vía providencia da alcaldía, e para nós non é casual que se reactive o 20 de marzo deste 2024, novamente, e digo 20 de marzo porque estamos convencidos de que non se reactivaría se non tivera a certeza Gonzalo Pérez Jácome de que ía sair adiante este novo plan. Que quero dicir con isto? Que cando nos falábamos no mes de maio arrancábamos coa posibilidade ante a situación crítica que vive o Concello de Ourense, arrancábamos ese inicio de diálogo para unha moción de censura, as cartas estaban marcadas e o pescado estaba vendido. A inicios de marzo estamos convencidos de que tanto o Partido Popular como Gonzalo Pérez Jácome tiñan xa un acordo encuberto para sacar adiante o novo plan xeral. Así como tamén, e como estamos vendo nos últimos tempos, hai un novo pacto da Alameda entre o Partido Popular e Democracia Ourensana que xa dixemos no último pleno no que o Partido Popular se baixou os pantalóns para aprobarlle todas esas modificacións de crédito que nós cremos que inclúe tanto aprobar o novo plan xeral cheo dos caprichos e das modificacións introducidas polo anterior concelleiro de urbanismo, José Cudeiro, como os caprichos de Jácome, que inclúe tamén a aprobación dos orzamentos na Deputación Provincial e as modificacións de crédito que veñan no Concello de Ourense, aínda que non haxa orzamentos nos vindeiros anos, e que finalmente conclúe en que Luís Menor seguirá sendo presidente da Diputación e Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense, ata o 2027. E por que dicimos todo isto? Pois, lóxicamente, os pasos dados con respecto ao plan son moi claros e evidentes.
E tanto nós, como Bloque Nacionalista Galego, somos convidados de pedra en todo isto. Pero que non podemos permitir, lóxicamente, que un dos documentos máis importantes que ten que aprobar un concello como o de Ourense e que vivimos as consecuencias de haber feito as cousas mal no seu día. Decíamos outro día, estamos ante un novo déjà vu do Plan Cabezas de 2003. Sí, é probable que estemos, porque non está garantida nin a seguridade xurídica, nin tampouco a viabilidade económica deste documento. E parécenos unha frivolidade que dous grupos políticos, dous partidos políticos, acorden un documento deste calado simplemente porque se recollen os seus caprichos e intereses privados, deixando a un lado o interese público. Polo tanto, non imos a estar quietos. Convocóusenos no día de onte a solicitude nosa desde fai uns meses, estivo paralizada tamén, a Comisión de Seguimento do Plan Xeral de Ordenación Municipal para o vindeiro 4 de decembro. Ben, nos esta comisión consideramos que é un paripé, porque, xa digo, as cartas están marcadas. Asistiremos, pero poñeremos xa sobre a mesa o noso posicionamento político. Se o Partido Popular e Gonzalo Pérez Jácome pretenden seguir adiante con este novo plan, para nós o primeiro que hai que poñer sobre a mesa é que debe ir esta aprobación definitiva ao Pleno Municipal, onde cada un, coas súas responsabilidades como concelleiros e concelleiras, deben avalar este documento por maioría absoluta. Tamén vamos a exixir coñecer os informes xurídicos económicos que nos diga canto nos vai costar a todos os ourensáns e ourensás a aprobación deste plan, porque non se nos escapa de que non nos vai a saír gratis. E as posibles indemnizacións en ningún momento do expediente se poñen sobre a mesa, pero xurídicamente están aí. Canto nos vai costar o plan do PP e de Jácome. E, ademais, imos exixir unha vez máis a segunda exposición pública dese plan, porque non nos podemos permitir volver co plan xeral a casilla de saída. E isto é o que vamos a trasladar a semana que ven e o que vos trasladamos no día de hoxe. Non se pode entender que cando o Partido Popular gobernaba esta cidade e Cudeiro introducía modificacións para a aprobación provisional dese novo plan de urbanismo, Gonzalo Pérez Jácome falara de pelotazos, de intereses privados do concelleiro de urbanismo e de que xamais iba a tragar con iso, literalmente, podedelo ver nas hemerotecas. Do mesmo xeito que podedes ver nas hemerotecas que cando Gonzalo Pérez Jácome introduciu vía Providencia da Alcaldía os seus caprichos dos rañaceos, do parque acuático e outras cuestións, o Partido Popular manifestou públicamente que iso era unha ensoñación e que non se podía frivolizar co plan de urbanismo. Parece ser que agora todo vale. Jácome traga cos caprichos do PP e o PP traga cos caprichos de Gonzalo Pérez Jácome. Polo tanto, ante este pacto máis que evidente, que engloba outras moitas cousas, a nós só nos queda, dende logo, loitar porque non se volva a caer un plan de urbanismo, porque os cidadáns coñezan canto imos ter que pagar polas decisións en materia urbanística destas persoas que en algún momento da evolución deste plan tiveron responsabilidades políticas e institucionais neste concello, e polo menos que haxa unha segunda exposición pública. Que quero decir? Que o Partido Popular, cando o Partido Socialista levou unha iniciativa solicitando isto a un pleno no anterior mandato, estaba a favor. Estará novamente a favor desa segunda exposición pública? Non o sabemos a día de hoxe. O que sí me gustaría escoitar é se está a favor de que o urbanismo nesta cidade volva a ser legal e sostible. Se está a favor de que non volva a pasar o que lles pasou no 2003, que nos deron o cambiazo. Iso é o que me gustaría escoitar do Partido Popular. E polo demais, pois,
nos, xa digo, trasladaremos o noso posicionamento na próxima comisión e seguiremos o percorrido dese expediente e intentaremos, como convidados de pedra que é o que somos e asistimos na escenografía política da cidade de Ourense, na medida que poidamos loitar porque o urbanismo sexa legal e sostible, cousa que, desgraciadamente, nos últimos tempos, desde que non goberna o Partido Socialista esta cidade, volvemos ás antípodas e volvemos ao pasado. Nada máis, se tedes algunha pregunta, a vosa disposición. O PP, polo que comentou, di que sí que son partidarios de exposición pública se hai cambios. Nos, creo que xa o dixen, no? Primeiro, nos entendemos que a aprobación definitiva ten que ser por parte do Pleno da Corporación. Entendemos que hai modificacións sustanciais nese novo documento de planeamento e entendemos que ten que haber unha segunda exposición pública. O Partido Popular, o único que sei é que está dentro deste expediente é que cando pediu un ditame externo sobre as modificacións introducidas por Gonzalo Pérez Jácome é porque entendía que esas modificacións sí podían ser sustanciais. A día de hoxe non o teño tan claro. Yo creo que a veces, por lo menos me pasa a mí cuando lo intento contar a mis clientes, los ciudadanos se les escapa todo un poco este tema del plan de urbanismo y todo eso. ¿Cómo se le puede explicar a la gente qué interés hay en que no haya una exposición pública, una segunda exposición pública, por parte de la ciudad urensana y, si no vale, del Partido Popular? Eu creo que é unha cuestión de plazos, non? De aquí a final de mandato quedan 2 anos e medio, se non me equivoco, non? Si tú non procedes ao trámite de exposición pública, nos fixémolo no 2000, bueno, a aprobación que fixemos cando gobernábamos inicial do novo plan, o período de exposición pública dilata os plazos o mellor en aproximadamente un ano ou ano e medio, porque tes un plazo de exposición pública, un plazo de presentación de alegacións por parte de cidadanía, colectivos e demais, que tes que responder unha por unha e logo tes que leválo outra vez para a aprobación. Entón, eu creo que é unha cuestión de que pode, no caso de Jácome, é evidente. Jácome incluso, os informes que acompañan o expediente dicen que incluso el podería aprobalo pola súa conta e risco e xa está. Eu creo que é unha cuestión política, que queren que se aprobe neste mandato e xa está. E tamén non se nos escapa que hai unha urxencia real na sociedade de que se aprobe o plan de urbanismo. Agora ben, é unha operación de alto risco. Tú podes querer poñerte a chapa de aprobar o plan, pero logo podemos vivir o que vivimos no 2003, que te atopes nunha maraña legal que podamos estar sin un plan de urbanismo en vigor outra vez durante décadas. Entonces, aí vai na responsabilidade política de cada quen. E vai tamén nos acordos aos que chegaran ou chegarán o Partido Popular e Gonzalo Pérez Jácome. Outro tema, alguna novedade do tema da licitación dos autobuses? En principio está na plataforma de contratos, podedes velo, hai 2 recursos de 2 empresas de transportes ao procedemento de licitación, atópase suspendido e non temos tampouco novidades ao respecto. Entendo que o Concello de Ourense terá que responder aos requerimentos das 2 empresas e terá que decidirse se o proceso sigue ou non adiante. Pero, por agora, a día de hoxe, eu non teño novidades ao respecto. En esa documentación del plan de urbanismo, el alcalde cuenta con un informe de un técnico municipal que dice que no ha habido cambios sustanciales. Sí, o informe do xefe de servizo de planeamento manifesta que a competencia para a aprobación do alcalde, que non hai cambios sustanciais e, ademais, que non vai a dar lugar a posibles indemnizacións no futuro á aprobación do documento.
E o do asesor xurídico, que é un informe de 2 páxinas, avala o mesmo que di o xefe de servizo de planeamento, cousa que non fai o interventor municipal nin tampouco o ditame externo solicitado pola Concelleira de Urbanismo. E tamén di o xefe de servizo de planeamento que o único informe vinculante para a aprobación do plan é o seu, que os demais non son preceptivos, pero non son vinculantes. Y eso que dice ese informe, o sea, quiero decir, si luego sí que hay responsabilidades, por ejemplo, se derivan responsabilidades económicas y tal, ¿el técnico tiene alguna responsabilidad? Eso terá que decidilo a xustiza. Eu creo que hai responsables políticos da aprobación dun plan e tamén habrá responsabilidades técnicas das persoas que participaron e que motivaron ese expediente, no caso de que fora irregular ou ilegal ou incluso que haxa posibles repercusións económicas. Eu, por sentido común, penso que sí. Agora ben, terá que dictaminar a xustiza. A veces sigue paseando por ahí.